Pois a verdade que estou moi contento, pero estou reventado. A verdade que estou reventado, un cansancio terrible. Pero bueno, a verdade que contento porque sempre que pasa se metes nunha final é espectacular. Entón, bueno, ahora vamos a luchar por estes dous partidos que nos quedan con todo o ilusión do mundo. E o partido, a verdade que empezamos moi ben a primeira parte, fomos moi superiores. Na segunda parte les cambiaron un poquinho, domináronnos, tuveron mellor que a nós na segunda parte. Non encontrábamos a maneira de poder defendelo, estábamos entrando ben buscando espaldas e non estamos nada finos. Pero bueno, na prórroga, bueno, temos o penalti que fallamos no minuto 90 que nos matou, pero bueno, depois compensou no Carlos metendo o gol que nos deu o pase. E na segunda parte, bueno, estaban xa tamén cansados, podemos ter un poquinho máis o balón, xogar con eso. E bueno, tuvemos un par de las claras, varias contras, e tuvemos a suerte de marcar o gol de Carlos, faltando pouco para acabar a primeira parte da prórroga. E depois a segunda parte estuvemos un poquinho máis cómodos, e iso que eles tamén fixeron unha reunión final tamén, que bueno, defendémoslo ben. E bueno, seguir traballando e a pola final. Sí, un rival coñecido, pero bueno, as finales pois hai que disputalas e hai que ganar, as finales hai que ganar, do segundo non se acorda naide e nós viñemos aquí para intentar ascender, estamos a un paso, son 2 partidos, entón vamos a luchar con todo, traer a eliminatoria para aquí viva e ganar, non quero outra ascender.